O PSOE debate este sábado en Ribeira sobre os retos e as ameazas para o futuro da pesca. A cita é o sábado día 23 ás 10 da mañá no Centro Cultural Lustres Rivas. A Agrupación Provincial do PSOE organiza este sábado en Ribeira unha xornada de política pesqueira na que se vai falar dos principais retos e ameazas para o futuro da pesca. Dende a Agrupación Socialista de Ribeira convidan ao sector do mar a asistir a esta xornada na que poderán realizar as preguntas que consideren oportunas. É a celebración en Ribeira da primeira xornada de pesca que tratará sobre a nova política pesqueira na UE, os retos e amenazas para o futuro da pesca e tamén sobre as cotas pesqueiras, o procesado, trazabilidade e comercialización das capturas. Uns asuntos que consideramos de gran interés para o sector e, por ende, para o porto e a cidade de Ribeira. Convidamos a participar as persoas que dunha ou doutra forma están implicadas na actividade pesqueira, extractiva e marisqueira. Consideramos que o seu contido, que vai a estar dividido en dúas partes diferenciadas, a primeira unha ponencia do eurodiputado José Blanco López e o senador Modesto Pose Mesura. O secretario xeral da Agrupación Socialista de Ribeira, José Manuel Vilas, e o secretario provincial de Organización, José Manuel Laje, serán os encargados de inaugurar a xornada ás 10 da mañá, como paso previo á ponencia a nova política pesqueira da Unión Europea, os retos inmediatos, do eurodeputado José Blanco. Posteriormente haberá unha mesa redonda sobre o futuro da pesca, as cuotas pesqueiras e a comercialización. Nela van participar Torcuato Teixeira, abogado especialista en pesca, Loli Toja, deputada socialista no Parlamento de Galicia, José Loira, secretario xeral de Pesca do Goberno de España, e Ricardo García Mira, deputado no Congreso. Que nós, como Agrupación Socialista de Ribeira, queremos ser útiles á sociedade de Ribeira e ao sector primario. E o sector primario en Ribeira está moi encamiñado na man do mar. A actividade extractiva e comercializadora da pesca en Ribeira é fundamental para o seu desarrollo socioeconómico, donde moitas das políticas que se deciden sobre a pesca extractiva e a comercialización veñen dadas da Unión Europea. Por iso queremos facer estas xornadas encaminhadas a mellorar o servicio de todo este sector e que sea un referente para todo Galicia. Na clausura da xornada, que se vai celebrar no Centro Cultural Lustres Rivas, participarán Herminio Caamaño, secretario de Pesca da Agrupación Local de Ribeira, e Begoña Rodríguez Rumbo, voceira xeral do PSOE Provincial de Economía e Emprego.